Alguien definía eh, que algunos sitios de estos eran, non sei como explicar. O que sí está claro é que Ferriroá, que é un pobo tamén que quedou soterrado fai muitísimos anos a construir o embalse, e que moi pouquiñas veces se chega a ver así o pueblo na súa totalidade, dá sensación de que un chega a un sitio máxico. Eu casi definiría que podría ser a sensación que é de un cando se chegáramos a Atlántida algún día, non? Debaixo das augas, e agora que prácticamente se volva a descubrir, e despois de anos e anos todavía se pode ver a inmensidade do que era esta zona, non? Hai moitísimas construccións desaparecidas, pero como la vemos alá ata o fondo o pobo, e un se queda sin palabras. Ojalá as imágenes e o vídeo pudera eu facer que sentirades as emocións que sinto eu neste momento. Vou adentrarme na aldea, todavía se conserva a ponte que comunicaba o pobo con Portomarín, e logo xa veredes no blog o que eu humildemente podo aportar, e rezo, ojalá seja capaz de dar a máxima que eu sinto neste momento. Vamos!